Familias, alumnado e docentes concentráronse ás portas do Concello antes do pleno para reclamar accións ante a falta de titor en terceiro B e de profesores especialistas no grupo de Ribeira. As portas do Concello de Ribeira encheronse onte á tarde xusto antes de arrancar o pleno de familias, alumnos, alumnas e mestres que berraron e fixeron ruído para seguir exixindo que se cubran as necesidades do ceipo grupo. A AMPA interveu na sesión plenaria, pero antes de dar comezo, o seu presidente sinalou que a situación segue igual, non hai solucións ás problemáticas que hai no centro pola falta de docentes. Esta é a cuarta semana de mobilizacións que empezamos e a verdad que, bueno, por agora non temos contestación, ninguna contestación máis da Consellería de Educación, nin por parte da inspectora, nin por parte da xefe territorial, nin do propio conselleiro. O noso ánimo é que agora, máis ou menos cos pasos que estamos dando, hoxe este paso importantísimo que é defender unha moción cidadá no pleno do Concello de Ribeira, onde esperamos ter o apoio da corporación unánime dos 4 forzas políticas que compoñen a corporación para instar ao conselleiro a nomear a esa sustituta que é elemental que se tiña que haber sido nombrada automáticamente e non sabemos por que se xenera este conflito cando simplemente é tirar das listas de interinaxe. Para cubrir unha vacante, un procedimento habitual no sistema de ensino de Galicia. As nais e pais acardan que a Consellería de Educación recapacite e se dote o centro do titor que precisa a aula de terceiro B. Comentarvos tamén que levamos recollidas ahora mismo preto de 2.500 firmas, que continuamos con esa recollida de sinaturas para mandarlle durante este mes de outubro ao propio conselleiro e, bueno, sería xa o cuarto escrito que lle mandamos, aparte de poder mandarlle este que faga o Concello este chamamento tamén desde o propio Concello unha vez debatida a moción e esperemos que a situación se solucione. Desde o primeiro momento a nosa actitud foi dialogante, foi de dialogar, nós collemos a pancarta, pero tamén estamos dispostos a dialogar, foi o que fixemos desde o primer momento, solicitar unha reunión, primeiro co xefe territorial, co inspectora, co propio conselleiro, e por agora non nos la concederon, polo tanto, cando queiran, nós iremos ali a dialogar, a expoñerlle personalmente cal é a nosa problemática. E a solicitarlle que envíen o profesorado que fai falta no ceipo grupo, problemáticas que tamén se están a dar en máis centros da comarca. Son un pouquiño máis acuiciantes, dixéramos, en Noia, no Instituto, tamén nese colexio de Asados, que, como sabedes, estiveron 3 semanas sin mandar os nenos e nenas a clase como signo de protesta, e en todos os colexios hai falta de profesorado. Isto ven a ser fruto dos recortes que está levando a cabo a Consellería de Educación e a Xunta no ensino público nos últimos anos, e, lóxicamente, pois, o que fan as asociacións de pais e nais e as comunidades educativas é reclamar os seus dereitos. Cabe recordar que no noso caso en particular o currículum da educación primaria di no seu artigo 5 que é obligatorio o nomeamento dun titora en educación primaria que se faga cargo dun grupo de nenos. Xa que o alumnado precisa dunha persoa de referencia co que poder ter confianza e compartir os seus problemas e inquedanzas. E, lógicamente, iso se consigue cunha titora, non con 9 profesores que van dando sesións de cada 45 minutos como se fora un instituto, porque estamos falando de nenos e nenas de 7 ou 8 anos. Onte estivemos en Rianxo acompañando aos compañeros de Asados, había outras AMPAs tamén da contorna un pouco reclamando, pois apoiándolles, porque tiveron que ceder e mandarse aos nenos ao colexio despois de que a Consellería pois ameazara con denuncialos á Fiscalía de Menores, e ali estuvemos solidarizándonos con eles e tamén pois, lóxicamente, denunciando e reclamando que se invirta no ensino público, que se paren os recortes e que se siga investindo na educación, porque é o futuro das nosas fillas e dos nosos fillos. E confirmou que dende a AMPA Santa Uxía manterán os actos de protesta todos os luns ás 11:30 da mañá, seguirán recollendo sinaturas e buscando novas formas de reivindicar un dereito para o alumnado do grupo. No pleno municipal, esta moción cidadá da AMPA Santa Uxía en defensa das reivindicacións da comunidade educativa do ceipo grupo foi aprobada por unanimidade.